Un dos directores do facer, tanto José como eu e toda a organización do agradecer, como sempre agradecer a vosos medios por estar, agradecer a población do Barco, agradecer porque é o máis importante porque levar 10 anos facendo un festival destas características nun lugar como Barco, como Valdeorras, non é fácil porque estamos rodeados como de unha voraxina festivaleira, entón seguir mantendo esa esencia bueno, é algo imprescindible para nós e sería imposible sen a colaboración do Concello do Barco dende o minuto 1, dende a Axencia de Turismo de Galicia, a Deputación de Ourense e tamén os patrocinadores como son Adeo Valdeorras e Mau, que sempre leva moitos anos ao noso carón. O Silfes sigue exactamente levando a mesma esencia dende 2015 que empezamos unir neste entorno que é único como é a praia fluvial do Malecón, do Barco, música en directo, bandas super solventes, bandas algunas emerxentes que 2 ou 3 anos despois están sendo cabeza de cartel de moitos festivais, entón creo que temos que tirarnos flores tamén, é dicir que temos moi bo ollo fichando a artistas, entón invitar a eses indecisos que veñan a disfrutar da música, a disfrutar da gastronomía, a disfrutar do viño, da natureza, das actividades no río, dos kayaks, desa programación paralela que é o Mini Silfes, que é algo básico tamén desde a primeira edición, esa programación para os máis pequenos. E nada, que nos seguimos con moita ilusión, seguimos picando pedra, somos, como comentamos a veces, obreiros do rock and roll intentando facernos un oco entre tanto xigante e nada, unha vez máis agradecer eso, sobre todo o ben arroupados que estamos por parte de Turismo de Galicia, da Xunta de Galicia, Concello, Diputación e nada máis invitar a que todo o mundo veña este ano. Están se vendendo moitas entradas de toda a península, o sea, levamos, creo que Canarias é o máis lonxano que temos este ano, hai entradas de Cataluña, de País Vasco, de moito de Madrid, de todas partes de Galicia, quédanos do Barco, así que, bueno, pues invitar a todo o mundo, estamos un mes, recta final, e nada máis, moitas gracias a todos.